Niña, canta Había tanta xente. xente para traballar aquí, Conchi, trouxeches a familia toda ao Albaroque. A maior parte dos que traballaron, claro. Bueno, algunha cara ves por aí. Os que están ali cara atrás, eses eu creo que pola obra viñeron pouco, non? Se viñera a traballar tanta xente como había aí, acabábamos o miércoles. Chover ou non chovera? Bueno, notouse que tivemos a Carlos 2 días, pero bueno. 2 días. Se viñera toda a semana notaríase máis, pero bueno. Esa era a intención. Se estuvera Carlos os 5 días, hubiera feito o porche diante da casa, banquiños pa mesa, algunhas cousiñas de madeira que el que sí que podía facer, pero para 2 días fixo bastante. Xa só subindo agora, non? Por aquí pola estrada, como estaba o peche, non só a madeira, os portais tamén están todos pintados de negro, unificados. Xa estou dentro da tua trampa. Xusto onde Pasamos. Pasamos. Entrar. Sí, Claro. Cola aquí. Sí. Mentre estuvo chovendo non había tanta xente por aquí. Bueno, a casa que houve que pintala toda, a dúas mans, aí Matías tivo o seu, lavou o tellado todo, pero tamén se enfoscaron todos os muros. canción de amor imos rematala. A xente foi se queda, mas nós non nos guardemos nada. Teño claro que Creo que Miguel aí tamén axudaches. Un pouco, sí. Daches a todo. Ademais xa dixo que comprou unha enfoscadora e unha máquina de pintura. Ai, sí, a ver se vas nos están facer... cargadas. Sí, vas nos facer a competencia. Bueno, No, a competencia no, que veña a traballar con nós. me gustou moito traballar con eles porque son xente que fan piña en equipo. Entón, que Rosa, si quere contratarme, pois nada, estou esperando unha oferta. Polo menos agora, pois eu creo que se ve mellor a leira que tendes, a propiedade, a casa pintada. si esta é unha canción de amor imos reventala. Que che pide o teu interior. O traballo estrella foi aí o churrasquero que daba pena, a verdad que quedou precioso, É o tellado torto, pero quedou ben. quedou ben. Torto, ahora non. Bueno, torto está igual, endereitar, non Está por detrás endereitar. torto que non sei que non fixo, pero... Que tamén tiña a parede en ladrillo, que tamén houbo que enfoscar. Limpouse a pedra, que agora xa se aprecia mellor, e tendes unha porta nova corredeira, Agora para que sí. non vos ocupe dentro. A verdad que sí. A mesa cambiámola, Verónica? Eu miraba que chegaba o viernes e a mesa seguía no mesmo sitio. Pero bueno, a mesa final moveuse e pa unha cousa que pedín, polo menos fixo. Pois a verdade é que aquí tiñan todo atrancado, tiñan aquí pedras a todo largo, tiñan aí o, bueno, o pozo baixámolo, que estaba bastante máis alto, tiñan aí o caseto tamén da bola da agua, e ao final non tiñades moito por onde andar aquí. No. Agora polo menos quedou isto despejado. Quedou todo a un nivel, todo unificado, para a vosa zona de lecer, cando teñades a churrasqueira en funcionamento. Pois a verdade é que ao final sacamos aquí 4 ou 5 chimpíns de pedra daqui da zona de lecer. Agora polo menos quedoulle aquí isto recollido e despexado. Que nos mollamos bastante aquí, que non se dixo nada. É verdade. Sí. Canto choveu, Conchi? Muitísimo. Miralos aí encima, Sí. caindo agua que non se podía nin... Bueno, demasiado, demasiado. Me daba moita pena, eu desde a casa que o vía, e non sabía se darlle un paraguas, se darlle o que sea, non poder subir arriba a darlle algo, porque a verdad que os pasou mal aí arriba no tellado da maneira que chovía. Que aquí a directora de obra foi Conchi en todo momento, casi dirixiu máis que a min. Marchache ti, tuven que poñer eu aí un pouco de pez firme. Neso consistía. Entonces, e tamén en comprendernos que non todo se podía facer. Efectivamente. Litos, como a Rosa contrata a miña sogra, vas flipar. Pero vos os dous tamén botachedes a man. Bueno, e gracias a ti, Miguel, que deches o callo toda a semana, senón hoxe non sería posible entregar a obra tal como está. Eu fui un traballador máis de Galicia Bonita, porque aínda que estaba de vacacións, acabei traballando tanto ou máis que eles. Quédavos moito que facer, isto é un graniño de area, pero eu creo que é un comenzo. Pois isto foi unha gran axuda para nós, porque así tamén nos motiva a darlle un arreón máis para seguir facéndonos as cousas. Pois veña, a probar o columpio. Bueno, graciñas por todo, Conchi, de E verdad. a verdad que foi un deseo cumplido. E moitísimas gracias por todo. Tivemos unha semana un pouquiño fastidiada pola chuvia, pero hubo aquí 2 días camiño de 3 bastante bons. E eu volvería outra vez co vosso equipo porque quedamos moi contentos como amigos, compañeiros, maravillosos. Sí que volvería a repetir.